Moi boas tardes. Estamos aquí unha vez máis, un mes máis, para facer a bibliomancia, esta vez bibliomancia de abril. Vale, xa estamos entrados no mes, como sempre chego uns diñas un pouco tarde, pero bueno, aínda quedan moitos días que prever no mes. Para os que sodes novos, para os que chegades novos a estes directos, a bibliomancia é un tipo de adiviñación que antigamente se facía con diferentes libros ou con versos, non? Coa Biblia, cos evanxeos, cos poemas homéricos, cos poemas de Virxilio, bueno, por exemplo, está o caso de Giordano Bruno, non? Que no seu proceso xudicial se di que unha vez de novo xogando a facer bibliomancia con outros novicios tocoulle un verso de Ariosto, non, que dicía ogni legge nemico, ogni fede, inimigo de toda lei e de toda fe, ou algo así, non? A bibliomancia é un tipo de adiviñación bastante antiga e bastante extendida a súa práctica, sobre todo como xogo, non? E así comecei eu tamén, cando era máis nomiña, empecé a facer isto co dicionario de francés, polo que nestes directos de bibliomancia para a lectura das enerxías do mes no que estamos a entrar, utilizamos un diccionario de lingua galega, unha biblia, neste caso a Nácar Colunga, que é a que teño eu dende a escola, e unha Ilíada de Homero. Volvemos a nosa tríada clásica, porque de vez en cando pues, tamén experimentamos con outros libros, como A nave dos necios, bueno, o que nos vai aparecendo polas mans. E logo, ao finalizar a bibliomancia, tamén facemos unha breve sesión cartomántica utilizando, pois, normalmente un tarot de Marsella e pechamos con un consello de Kuan Yin, a Bodhisattva da compaixón. Bueno, teño por aí o Romance da Rosa, que igual podería ser interesante, xa que estamos en abril, veñennos estes 2 meses, os meses primaverais, os meses das flores, abril e maio, os meses do amor, da revolución do sangue, non? Entonces, tamén podería ser interesante sacar algo do Romance da Rosa, que tamén sabedes que é unha das miñas biblias. Ben, sen máis, vou intentar facer isto breve, non tan extenso como outras veces. Imos a comezar polo Dicionario de Lingua Galega, que é o que nos dá a palabra clave donde contextualizar o resto das lecturas. Para facer esta bibliomancia, pois eu normalmente collo o libro, pecho os ollos, doulle un par de voltas para non saber moi ben por onde estou. E agora deixamos que o libro se abra. Vale. Fun caer, o meu dedo foi caer concretamente na palabra zigzag, liña que se debuxa coa forma dunha Z, o dianteiro ia correndo en zigzag. Pero realmente, os meus ollos, como o libro caeu así, donde fun pousar foi precisamente en Tauro, tamén en Aries, porque teño aquí os signos do zodíaco debuxados, que este diccionario é un diccionario así ilustrado. Entón, bueno, pois faime gracia, non? Ir caer a Aries, porque xusto acabamos de pasar a temporada de Aries, de iniciar de novo o zodíaco, estamos como nun inicio xa algo avanzado, non? E zigzag. Está ben, porque é das primeiras veces que imos caer a Z na bibliomancia, non? Sinal de que estamos rematando algo. Por exemplo, a última das letras. Estamos a pechar un longo recorrido, non? A través de moitas palabras. Zigzag.
Vale, normalmente cando aquí falamos de camiños, de iniciar, de cerrar camiños, de elexir camiños, eu non sei vos, pero eu adoito pensar en curvas, non? Cousas máis orgánicas, non? Pero o zigzag é algo moi cortante. Así e así. Estamos a esquivar algo. Igual estamos a esquivar algo, igual necesitamos miralo de fronte. Igual non temos que deixar xa de facer zigzag. Poderíamos ir por aí. Non sei se temos que deixar de facer zigzag ou se temos que comezar a facelo, imos a completar co resto da bibliomancia. Podedesme ir dicindo en comentarios que é o que pensades desta palabra. Por que zigzag? Que vos trae á mente? A min traeme á mente cousas tallantes para ir marcando ben o camiño por onde queremos ir ou, se acaso, estar esquivando algo, estar evitando algo. Imos ver a que se refire isto con zigzag. Imos a continuar coa Biblia, que sempre é o que utilizamos en segundo lugar. Hoxe é domingo de resurrección, non? Así que sería moi axeitado que a Biblia nos completara moi ben a clave da bibliomancia, non? Vamos a pechar os ollos de novo, darlle un par de voltas, deixar que se abra. Non se abriu, verdad? Non se abriu. Pero ás veces teño que marear un pouquiño as follas. Vale, fomos caer a un salmo. Salmo 21. Canto de gracias polas victorias do rei, versículo 3. Décheslle canto o seu corazón desexaba. Non lle negaches a petición dos seus peitos. Creo que precisamente agora que estamos na temporada de primavera, sangre alterada, vamos a caer a un verso que explícitamente fala de entregar corazón e corpo, non? Décheslle canto o seu corazón desexaba e non lle negaches a petición dos teus veitos. Di o seguinte verso: máis ben adiantacheste con faustas bendicións e puxécheste a súa cabeza, puxeches na súa cabeza a diadema de ouro puro. Pediuche a vida e deches ya. Días que se prolongan para sempre xamais. Está a falar dunha entrega amorosa para sempre. Ollo aí. Ollo aí. Pode ser que estemos dubitativos en facer esa entrega por ese zigzag, por iso ese non ir de fronte, e sen embargo imos acabar facendo, imos acabar entregándonos en corpo e alma e para sempre a eso que é o noso amor. Como sempre, creo que hai que interpretar isto de maneiras, primeiro literal e despois tamén simbólica, porque obviamente non todos os que estamos a participar desta bibliomancia estamos no mesmo proceso vital. Amor non é só o amor romántico. Entregarse de corazón a algo non é só entregarse de corazón a alguén. Tamén pode ser a un proxecto vital, a un desexo, a túa propia vontade de ser ou de chegar a ser X cousa. E obviamente, se non hai compromiso, se non hai esa entrega total, non se pode dar. Poñamos, por exemplo, un escritor ante a súa novela. Se non te entregas totalmente ao relato, se non te entregas totalmente a sufrir coas personaxes e a configurar as tramas, se o deixas como algo residual, como algo no que só pasar o tempo, pero soñas con ser profesional e publicar ou rematar, nunca vas a rematar iso. Require dunha entrega. Unha investigación require dunha entrega. Toda entrega tamén trae un sacrificio, pero este verso non nos está a falar deste sacrificio, está nos a falar
da entrega, incluso da anticipación, de anticiparnos a iso que nos ven e ao que nos vamos a entregar de corazón, e nin sequera o sabemos, pero xa o estamos dando. Entonces, ao mellor deberíamos facer unha reflexión ou pararnos a ver e a pensar onde estamos agora, que cousas estamos, que sementes están xerminando en nós, as que xa lles estamos a dedicar tempo e que se van a configurar ao mellor como o noso gran amor no futuro. Repito, non estou a falar de persoas, non estou a falar soamente do que é a entrega amorosa e carnal. Podería ser así, se estás nese punto vital no que estás a coñecer a alguén, se estás nese momento de dúbida, de evitar, de fálolle ou non, ou teño este xesto ou non, non, se estás nese zigzag, e probablemente estás porque a outra persoa tamén está correspondendo e ven de fronte e ti estás como sorteando, evitando, pues ao mellor é o momento de, mira, a ver, se precisamente estás facendo este xogo é porque tes algún sentimento, porque algo xa xerminou, entonces deixa de facer este zigzag, vale? Vai, ponlle a coroa de flores na cabeza, entrégate, vai a ser algo bo e vai ser algo maravilloso. E o mesmo digo noutros ámbitos da vida, porque non todo é o amoroso e non xa digo, o amor non é só a entrega a outra persoa, pode ser a entrega a algo superior. E este algo superior, porque agora van vir os místicos religiosos que o van a entender como a divinidade ou Deus, bueno, pois ti pon Deus donde queiras, se queres poñer Deus na túa arte, pona, se queres poñer Deus na túa empresa, pona, quer decir, entrégate a iso que te apaixona e non o evites, porque a semente xa xerminou. Esa creo que a idea ou a interpretación que saco hoxe fai bastante gracia, porque comezamos a bibliomancia falando de que o mellor podíamos sacar tamén por aí o romance da Rosa. Xa vos digo, os que estedes aí en empeños amorosos, podedes tomar isto nun sentido literal, e os que non, pois tedes que contemplar, non, en que ámbitos da vosa vida estades a poñer o corazón, porque aí vai a florecer algo e require da vosa entrega e non ir esquivando, non? E probablemente ides a poñervos a pensar niso e vai vos parecer unha tolería, porque así son todos os inicios amorosos, vas a decir, isto non pode ser, nin sequera pode ser recíproco, pero vai non a ser. Solo necesitamos que de verdade te entregues a esa idea. Pues non sei por que volvín coller a Biblia, se o que iba a coller era a Ilíada. A Ilíada non sei eu se nos vai a falar de amor, porque sabes que é un libro bélico que comeza con Aquiles enfurrunchado porque lle quitaron a unha das súas escravas. Pero bueno, imos. De novo, pecho os ollos, doulle unhas voltiñas. Mareamos un pouquiño as follas. Fun caer o canto segundo entre dous parágrafos. Vamos decir que fun caer a primeira das frases do seguinte parágrafo. Os que moraban en Feras, situada ás beiras do lago Beis, Deva, Gláfiras e Llaolco, ben edificada, chegaran en 11 naves ao mando de Eumelo, fillo querido de Azmeto e de Alcestis, divina entre as mulleres, que era a máis fermosa das fillas de Pelias. Jolín, a ver como interpreto isto no contexto anterior. Isto é o máis difícil da bibliomancia. Os que moraban en Feras, situadas ás beiras do lago de Beis, Deva, Gláfiras e Llaolco, ben edificada, chegaran en 11 naves
O mando de Eumelo, fillo querido de Admeto e de Alcestis, divina entre as mulleres, que era a máis fermosa das fillas de Pelias. Vale. Isto que estábamos intentando evitar, facendo este zigzag tan cortante, que o sentimos tan agudo e tan frío, isto chega, arriba anos, veñen armados, veñen en tropel, son 11, que é un número significativo. Sabedes que non son experta numeróloga, algún día reconciliareime de alguna maneira cos números, pero non son experta numeróloga, pero o 11, un inicio, arriba, chegan e desembarcan, non hai nada que facer, só entregarte. Creo que esta é a lectura que poido facer sobre o parágrafo da Ilíada. Non sei que vos parece. Por favor, decideme en comentarios se queredes que saque o nome da Rosa. Digo o nome da Rosa, o romance da Rosa. Sí que queredes, xa vos digo eu que sí que queredes, que o teño aquí, e entonces non... Sí, é o libro indicado para facer unha bibliomancia en abril, e tamén un libro indicadísimo, máis que indicado para unha bibliomancia donde temos o tema do amor tan directamente mencionado. Sabedes que o romance da Rosa comeza, é o soño, é literalmente a narración dun soño que ten o protagonista, que unha mañá de primavera, bueno, pois esperta, bueno, el soña que esperta, e unha grácil mañá de primavera con cantos de paxaros, coa vegetación esplendorosa, e chega a un xardín, e nese xardín atópase pois con un bo recibimento, non? Enamórase dun botón, dun agromo de rosa, dun capullo de rosa, e que dun botón de rosa, non? E que é así como din en francés, entonces se me le bouton de rose, pero bueno. El rouballe un bico, entonces esta Rosa enfadase moitísimo, non? A personificación desta amada enfadase moitísimo, ponse en gana e encerrarse nunha torre. Entón, o soño consiste en entrar na torre. E o final do soño é unha consecución carnal, non, deste amor. Pero antes diso, o protagonista fai unha entrégase o amor tal e como en acto de vasallaxe, non? Toma a Eros, o deus amor, como o seu señor feudal, e fan unha cerimonia de vasallaxe. É unha das pasaxes polas que sabemos como se realizaba esta ceremonia, como alguén se convertía en vasallo dun señor, e dase unha descripción, non, de todo o que debes facer, non, o soldado en loita de amor para conseguir os favores da súa amada. Por iso creo que é un libro moi axeitado, e xa vos digo, creo que non só hai que lelo en clave literal, tamén podemos lelo nun sentido figurado se non somos se non estamos, non, en traballos amorosos actualmente. A todo lle podemos buscar un doble sentido, incluso cando non especificamente fora escrito así, non? Literalmente, este libro vai de amor e de como conseguir a túa amada. Vedes que o teño hecho de marcas, vou intentar a ver que se abra o soiño. E como tamén está xa moi manexado, vale, Funcaera
caer a pasaxe das excusas do autor por meterse coas damas. Deixademe buscar, bueno, este libro ven no francés medieval e nunha traducción moderna paralela, vale? Entonces necesito un momentiño para buscar exactamente a frase na versión moderna, porque non me quero aquí meter ao francés medieval. Vale, nesta pasaxe, o autor, nesta desculpa ante as damas, xa non me acordo moi ben de como era, a verdade. Unha cousa curiosa é que menciona Salustio. Salustio, se estudiaste de latín no instituto, tú vastedes que traducilo en algún momento. Même si la gloire n'est pas équivalente, bueno, o meu francés é malo, vale? Pero vou ler igual. Entre celui qui est responsable de l'acte et l'écrivain qui veut consigner correctement le fait d'un sang libre afin de mieux en exposer la vérité, ce n'est pourtant pas des choses faciles, mais une entreprise fort dure et difficile de bien mettre les faits par écrit. Vamos, ven a decir que é difícil para o escritor consignar nun libro verídicamente os feitos que se dan, e tamén salvar esa distancia que hai entre o escritor e o lector. Logo, tamén hai unha distancia precisamente entre a que fai a bibliomancia e que nos estades a recibir a miña interpretación. Eu intento facelo da maneira máis axustada posible, pero eu sei que vos ides interpretalo tamén a vosa maneira, que a gran o gran problema comunicativo, non, de todos os tempos, que aquilo que se di que aquilo que se intenta transmitir se transmita de tal maneira que a persoa que o vai a recibir o interprete da maneira máis axustada á idea orixinal de que non transmite. Ese é o gran problema da comunicación. Non nos leva moito o tema amoroso, ou sí, porque ao mellor un dos impedimentos que estamos a ter á hora de comunicar os nosos sentimentos ou os nosos desexos precisamente é que non os estamos a transmitir ben, non se están a recibir ben, igual estamos a ver que a outra persoa está enfrente facéndonos zigzag porque non entende moi ben a donde queremos ir a chegar, non? Entón, outra vez, volvamos a facelo de maneira directa. Entreguémonos completamente á causa, sexa cal sexa, e comuniquémola ben. Eu diría que podemos interpretalo así. Non quedei contenta de todo. Vou a sacar outra frase. Porque, sí, porque o romance da rosa. Aquí, por exemplo. Les malheureux ne trouveront personne pour les aider, mais les amis véritables leur demeurent. Ceux qui ont une telle noblesse de cœur qu'ils n'aiment pas pour la richesse ni pour quelque profit que en espère. Vale, esta é unha pasaxe que titulan Caprichos da Fortuna e, se non lembro mal, fala das amistades, das verdadeiras amistades, e de que neste mundo é difícil ter unha verdadeira amistad porque todo está mediado polo material. De feito, hai unha pasaxe, non sei se máis adiante ou máis atrás, na que fala tamén que non se pode ter un amor verdadeiro porque sempre estamos mediados pola necesidade e pola materialidade. E aquí, concretamente, os tristes ou malvados non atopan persoa que os axude, pero os amigos de verdade, aqueles que teñen nobleza de corazón, eles non aman pola riqueza, nin
polo proveito que pensan que poden agarrar de ti. E aí están libres das fortunas e dos infortunios, non? Porque sempre van a ter alguén que lles axude, porque eles tamén axudan de bon corazón. E logo teño marcada por aquí unha frase, que xa que está marcada vou a ler, está un pouco máis abaixo, non é a que nos saiu agora na bibliomancia, que di: un perde un amigo por orgullo, por cólera, por crítica ou pola revelación de secretos que deberían estar guardados, ou por unha dolorosa ferida vida dunha calumnia ignominosa ou venenosa, venenosa ou algo así. O sea que, bueno, tamén podemos falar de amizades tamén, non pensei niso. Pero é un tema tamén no que o amor toca. O amor que tamén media todas as cousas. A parte da necesidade. A estima que se ten a unha persoa e que esa estima non sexa mediada pola necesidade, pola idea de que va a sacar algún beneficio e por todo iso, non? Iso sería unha estima real e original de amar a persoa polo que é e non polo que ten ou polo que che pode dar. E ben, ata aquí a bibliomancia. Agora imos a sacar 3 cartiñas do Tarot de Marsella. Bueno, vale, é un Radiant by Spirit, xa me entendedes. Por favor, podedes dicir en comentarios o que pensades da bibliomancia. Vale. Interesante. Temos 2 arcanos maiores. O primeiro, o carro, que indica movimento. Vamos a equiparalo ao movimento en zigzag do libro. Un carro ao mellor vacilante. É veloz, non sei por qué, pero vexo o zigzag veloz. Rápido. O xuicio, unha comunicación, unha decisión, unha sentencia que cae ou que se obriga a tomar. E logo, un 5 de espadas. Unha resolución favorable, pero non sen pelexa. Outra vez, ir de fronte. Creo que sí, que é un ir de fronte. Vimos cansados de facer o zigzag, queremos deixar as armas xa, non o vemos nada claro, o ceo está nubrado, pero aí temos a espada na man e hai que, pois digo, ir de frente. Logo, abril é un mes de cambios, é dicir, abril é un mes de cambios que nos enfronta a decisións que temos que tomar racionalmente, porque as espadas apelan máis á mente e ao intelecto, que nos obriga a deixar de esquivar, sé que viñamos esquivando algo, e a ir de fronte a comunicar ben o que queríamos para que todo se resolva de maneira favorable. Toca aínda pelexar un pouquiño. Abril vai a ser un mes dinámico, un mes de cambios que van a afectar tamén ao resto do ano. Esta é a lectura que fago destas 3 cartas. Seguramente sei que hai xente que me está a ver que pode axustalas aínda mellor.
pois como sempre digo, sentidevos sempre libres de comentar ou de poñer as vosas perspectivas tamén respecto das bibliomancias, ou incluso de como as vedes para vos. E finalmente temos aquí a Kuan Yin, que sempre saca unha carta, un conselliño. Pásame unha cousa moi curiosa con este oráculo, é que eu ordeno as cartas e sempre atopo algunha dada a volta. Vale, esta cae do mazo. Vaso do tesouro. Solta o que retiveches para que poidas recibir as abundantes bendicións que te están destinadas. Sé valente e alegre. Tes tanto que gañar. Vaso do tesouro. Pois bueno, outra vez unha carta dinámica. Hai que ser valentes, hai que ser alegres, hai que soltar lastre para poder recibir. Esta idea de que non podemos encher algo que xa está cheo, entón primeiro hai que vaciarse para logo volver a encherse. Pois esta é para volver a encher. Ou esta idea de que pois non sei, a ver, quero, eu que sei, un escritorio novo. Pois, bueno, primeiro saca o vello, porque lle tes que facer sitio ao novo. É unha idea así. Bueno, un pouco basto o exemplo que vos puxen, pero é unha idea así. Non sei por que dá meu corazón que necesito sacar outra. Igual porque hai tempo que non... A verdade é que hai tempo que non saco as cartas. Esta tamén quixo saltar do mazo. E por se non nos quedaba claro, Kuan Yin repítenolo. Recibir. Deixa que a terra famenta do teu corpo se alimente da chuvia das miñas bendicións. Ábrete para recibir todo o que quero darche e levareite o alivio. Que deixes de facer zigzag. Que pares. Para. Entonces recibirá a mensaxe. Digo, creo que esa é a idea. Bueno, esta non volamos, Aí a tedes. E bueno, pois ata aquí a bibliomancia de hoxe. Agardo que vos gustara. Sei que teño probado outros formatos que tamén me gustan a mí máis, pero lévame máis tempo porque teño que editar os vídeos e despois teño medo a non subilo. Entonces, intentarei facer máis ese outro formato que tamén me parecía máis agradable, máis solemne, pero de momento ten que ser así. Tense que, digamos que os últimos meses para min foron como unha lagoa de augas moi axitadas. Están as augas revoltas, entón teñen que ir facendo pouso un pouquiño, non, para que volvan a aclararse. Entón, nese proceso estamos. Moitas gracias por estar, moitas gracias por seguirme na bibliomancia, moitas gracias por comentar, se comentades, por verme. Bueno, pois se vos gusta o meu contido xa sabedes, suscribidevos, compartide e recomendademe a moita xente. Vémonos na seguinte bibliomancia e probablemente antes con algún vídeo máis na canle. Chao!